Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal, saúdos, moi boas tardes, señoras e señores, estamos ca información. Hoxe, luns, día 2 do mes de xuño, na radio e na televisión municipal de Cerceda. Imos a falarlles hoxe dos campamentos de verán, porque hoxe precisamente había plazo xa para ir anotándose os campamentos de verán, que haberá tanto en Cerceda como na Silva. Falaremos da comunicación das cachelas do San Xoán, porque hoxe tamén abre o plazo para poder comunicar as cachelas de cara ao San Xoán. Están a tempo a anotarse a un curso de manipulador de alimentos que haberá este próximo venres. E xa do acontecido na fin de semana, pois falaremos da gala de patinaxe que tivo lugar o sábado pola mañán e tamén, durante prácticamente todo o sábado, a Poseidon Reis foi protagonista no Acevedo con multitude de xente participando e presenteando tamén esta proba. Falaremos de festas porque comenzamos xa con este mes de xuño, donde hai múltiples festas tamén por todo o concello, repasaremos cales, e tamén temos un aviso de un corte de un dos carrís no polígono industrial do Acevedo por, en este caso, a instalación de unha arqueta. Falaremos de axudas á natalidade, que xa se volveron a convocar e se poden solicitar, e nos deportes quedaban aínda resultados, quedan aínda competicións, en este caso na Copa, os xuveniles quedaron eliminados, tamén os cadetes na tanda de penaltis quedaron eliminados en oitavos de final e o equipo femenino de fútbol 7 volveu a vencer no seu encontro. Deso falaremos, como tamén do tempo. As previsións para mañán son, de novo, de tempo con alternancia de nubes e claros. Como decíamos ao principio, o Concello de Cerceda organiza dous campamentos de verán, un na Silva e outro en Cerceda, para nenos escolarizados ata os 14 anos. Trátase de unha actividade que se ven facendo nos últimos anos para conciliar a vida familiar e laboral durante a época estival, pero tamén para que nenos e nenas teñan posibilidade de facer actividades diversas tamén ao longo do verán. Estes campamentos ten varias quendas. Hai unha primeira quenda que vai do 23 de xuño ata o 4 de xullo, unha segunda quenda xa tamén no mes de xullo, do 7 ao 18 de xullo, unha terceira quenda do 21 de xullo ao 4 de agosto e unha cuarta quenda do 5 de agosto ao 19 de agosto. O horario vai a ser de 9 da mañán a 2 da tarde de luns a venres. Tamén existe a posibilidade de horario ampliado, que sería de 8 da mañán a 3 da tarde se hai suficiente demanda. O precio por quenda é de 50 euros ou de 70 se se quere o horario ampliado. Os irmáns na mesma quenda pagarán 30 euros. Van a realizar actividades varias, xogos, manualidades, visitas ao parque acuático, cociña, etc. A media mañán terán merenda e van a ser en Cerceda, no Centro Cívico e na Polideportiva Municipal, e na Silva será no local social e no Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva. Hoxe abriu o plazo para anotarse, hoxe luns abriu o plazo para anotarse e vai a estar aberto ata o próximo 16 deste mes de xuño. Teñen que facelo no rexistro do Concello, na planta baixa ou, se queren, pola sede electrónica do Concello, na web municipal www.cerceda.org. E máis temas, hoxe precisamente tamén abre o plazo para comunicar as cachelas do San Xoán, que se celebran todos os anos, lembren a noite máxica do 23 ao 24, e que son moitísimas as comunicacións de cachelas do San Xoán, chegan a superar as 400 en algúns anos. No noso concello, insistimos, ou en este caso, hoxe luns abriu o plazo para facer as comunicacións para a celebración do San Xoán. Estas comunicacións podense enviar por correo electrónico á dirección de medio.natural@cerceda.es, que é o correo de Medio Ambiente, ou chamando tamén o teléfono de Medio Ambiente do Concello, que é o 881 04 67 76, e ten que ser pola mañán. O plazo remataría o día 20 de xuño ás 12 do mediodía. No Concello de Cerceda únicamente se recollen as solicitudes para a noite do San Xoán, que é do 23 ao 24. Fora desta data deberán solicitar permisos de queima chamando o 012, sempre e cando non haxa período de
en este caso de risco de incendios e, por tanto, queden suspendidos. Insistimos que para que se faga a fogueira do San Xoán, a Cachela ten que ter a comunicación feita. Hoxe abriu o plazo. E tamén están a tempo para anotarse a un curso de manipulador de alimentos, porque o Concello de Cerceda xunto coa Cámara de Comercio da Coruña organizan un curso de manipulador de alimentos ca obtención do carnet oficial ese mismo día, dirixido a persoas, por exemplo, que estén en paro, que residan en Cerceda, ou tamén para autónomos ou traballadores de empresas locais. Vai a ser xa este próximo venres, día 6 de xuño, de 9:30 da mañán a 2:30 da tarde no Viveiro de Empresas de Cerceda, no Acevedo. É gratuito, pero as plazas son limitadas. Poden inscribirse no teléfono do Viveiro de Empresas, que é o 881 981 553 ou por correo electrónico enviecerceda@gmail.com. Falamos de actividades que tiveron lugar esta pasada fin de semana, por exemplo, coa gala de patinaxe, que foi este pasado sábado e de novo con moita xente presenciando este bonito espectáculo dende as gradas, pero tamén participando na propia pista, xa dende as 10:30 da mañán e ata o mediodía, ata as 2 da tarde, na Polideportiva de Cerceda tivo lugar esa exhibición das escolas de patinaxe do Concello de Frades, tamén de Abegondo, do Instituto Ría do Burgo en Culleredo ou da propia Escola Deportiva de Patinaxe de Cerceda. Dende as máis pequenas, nenas e nenos, ata xa as pouco máis maiores, ofreceron pois unha exhibición do aprendido ao longo de toda esta temporada e os anos anteriores, chegando incluso a participar en probas para despois ser valoradas e obter as súas correspondentes medallas. Preciosa a gala de patinaxe que tivo lugar este sábado durante toda a mañán na Polideportiva Municipal de Cerceda, donde tamén dende o Concello das autoridades municipais quixeron estar aí tamén para facer entrega desas medallas e tamén poder participar como público nese bonito espectáculo. Agora falámosles de outra proba que tamén tivo lugar este pasado sábado, unha proba que xa se está asentando no calendario non só español, sino a nivel europeo como unha das máis destacadas. Falamos da Poseidon Race, que tivo lugar tamén este pasado sábado. Tivo como novedade durante a mañán unha carreira solidaria para, en este caso, recaudar cartos para a Asociación de Esclerosis Múltiple da Coruña, e despois o mediodía comenzaba a propia proba de obstáculos. A proba de obstáculo, a Poseidon Race, que vai pola súa cuarta edición, xa están pensando na quinta edición, e de novo se superaron os 1000 deportistas, 1088 en concreto, todo un récord de inscritos nesta carreira de obstáculos que non para de crecer. Dende sitios dende todos os lugares de España, pero tamén de puntos de fora de España, de Europa ou noutros puntos do mundo. Unha proba que ademais é clasificatoria para o Campeonato Mundial, polo que tamén atrae a moitos especialistas nestas probas. De novo, volveu a vencer na categoría masculina o malagueño Rubén García Gómez. Esa na proba élite, e tamén a malagueña Beatriz Rubio Lastra tamén venceu na proba senior élite femenina. Se proclamaron campeóns en élite, el foi o vencedor absoluto, o completar eses 11 kilómetros e superar 70 obstáculos en pouco máis de 1 hora e cuarto, mentras que a vencedora chegou 15 minutos máis tarde, chegou tamén entre os mellores na clasificación xeral. O seu mentor, Álvaro Sánchez, lembren do Clube OCR Cerceda, tamén se amosaba moi satisfeito polo ben que volveu a salir toda esta organización, co difícil que supón ao mover tanta xente e con tantos obstáculos. Moita xente que se presenciou a proba pudo comprobar o ben que o pasaban os que estaban ali competindo e a xente que estaba tamén mirando as probas. Incluso a él mismo, a Álvaro Sánchez, e a súa organización, parte da familia e demais colaboradores, tamén recibiron un agasallo de mans dos participantes como unha especie de trofeo, como o mellor organizador destas
probas. Tamén estiven presente autoridades municipais, entre eles o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, que volveu a destacar o bo desarrollo da proba e a aposta do Concello por este tipo de eventos que promocionan o noso Concello. A Poseidon Race, como decíamos, é considerada como unha das probas máis completas e exixentes de Europa. Na categoría LT, lembren, veñen atletas de os mellores de España, campeóns de Europa, etc. Imos agora a pararnos un momento nesta proba e imos a escoitar os vencedores na categoría masculina. Este año, el año pasado yo fui más conservador, este año corrí un poco más y se paga. Aquí, como te pasa de la raya, el no te pone en su sitio. Bueno, estábamos viendo en la salida, dices que este año has corrido un poco más, veíamos a Luca y a Tibol que salían, yo desde mi punto de vista parecía que muy rápido, excesivamente para lo que venía después. Tú has sido un poquito más conservador, pero puede ser que su ritmo haya sido lo que te ha arrastrado a correr más que el año pasado. Sí, porque el año pasado vinieron ellos dos también y salieron rápido, pero era su primera edición. Esta era la segunda y yo sabía que ya más o menos sabían de qué iba la cosa y si salían fuerte era porque creía que iban a aguantar, ¿no? Entonces no le podía dejar tanto terreno y lo he pagado porque he fallado el Zeus, justo en el último agarre. Bueno, estamos hablando de que en 2023 quedabas segundo. El año pasado, ya corriendo de forma magistral, dosificando con templanza, conseguías la victoria. Este año, una táctica parecida a la del año pasado, a pesar de salir un poco más apurado, te ha vuelto a dar la victoria y con mucha autoridad por lo que estamos viendo. ¿Cómo valoras tu progresión compitiendo aquí en la Poseidon y también la progresión de la prueba? ¿Cómo ha evolucionado esta Poseidon? No sé qué decirte porque la primera vez que vine ya era un 10 y mejora, pero es que ya más notas no lo puedo poner. Para mí es la mejor carrera que hay en España y creo que es la mejor que he hecho y ya llevo unas cuantas. Y es que no sé qué va a inventar ya más para que me guste más, pero seguro que lo consigue Álvaro. Y bueno, Marco, veíamos que tanto Luca como Tibol salían con un ritmo frenético. Estábamos viendo que os dejaban un poco atrás y al final lo han pagado caro, quizás ese ritmo tan alto. Cuéntame cómo has vivido tú tu carrera. Sí, bueno, la verdad que desde el principio se han ido ellos, junto a Sier, Arats, atletas muy rápidos, de lo mejor que hay en España y a nivel europeo. Y luego íbamos ese segundo grupo donde me he quedado un poco descolgado, pero bueno, sabía que la carrera empezaba en los primeros obstáculos, en la segunda campa. A partir de ahí he fallado el primero y después ya sabía que venía lo que más me gusta, por lo menos. No sabía si iba a poder acabarlo o no. Y al final, pues mira, hemos podido acabarlo y venimos de las montañas, vivimos ahí en el Valle de Arán y venir aquí al llano y correr bien, pues siempre está bien. Así que contentos, gracias. Bueno, cuéntame un poquito, es tu primera participación aquí en Cerceda. Cuéntame, ¿qué te ha parecido esta Poseidon? ¿Qué sensaciones te llevas? ¿Y qué es lo que más te ha gustado de esta prueba que era tu debut? Pues sí, la primera Poseidon que hacía. Lo primero, felicitar a todo el equipo de montaje, tanto Álvaro como todos los demás que están ahí, voluntarios, que al final, pues mira, nosotros pasamos por todos los obstáculos, pero realmente los que están montando y balizando toda la carrera se llevan el mérito. Y lo que más me ha gustado ha sido la repartición de obstáculos, como estaban puestos. Ya sea más fácil o más difícil, pues que estén así repartidos siempre está guay. Y Juanfran, renovamos esa tercera posición conseguida el año pasado, un podium que yo creo que cada vez está más caro por dos motivos. Primero, la dureza de la prueba no para de crecer y segundo, el nivel de los rivales tampoco para de crecer. Bueno, al final es una carrera es por la que yo entreno todo el año, ¿vale? Entonces, al final es mucha dedicación, no somos profesionales, somos amateur, le dedicamos muchas horas, mucho sacrificio. La mayoría de carreras no se puede ver realmente el nivel que uno tiene hasta que no llega aquí y se enfrenta a esto. Y bueno, el año pasado me lo encontré, de ser tercero, no me lo esperaba ni yo, la verdad. Este año, sinceramente, tampoco venía con intención de ser el mejor, pero bueno, la carrera te va llevando a tu sitio. Tienes que hacer una estrategia, tienes que ir continuo, tienes que ser constante, tienes que ser fiable, tienes que ser muy, muy, muy completo. Entonces, bueno, ¿dónde está Álvaro? De verdad, porque estoy casado, pero si no te pediría matrimonio.
Eres el único que me saca la estallada y la sonrisa y el único que me ha hecho llorar en una carrera. Nunca he llorado si no era cuando jugaba a fútbol por una alegría. Y bueno, es que no sé, no te puedo explicar, es que es una alegría enorme, ¿vale? Ben, pois continuamos con máis cousas, en este caso festas, porque estamos xa nos meses festeiros, festivos por excelencia en Galicia e como non no noso concello. En este mes de xuño, que agora comeza xa dende onte, pois temos festas espalladas por todo o concello, de todo tipo, parroquiais, pero tamén festas especiais ou musicais. A máis inmediata, esta fin de semana xa temos 3 citas. Hai unha cita para os socios e simpatizantes do Queixas. Este sábado que ven, día 7, haberá a festa dos socios simpatizantes do Queixas, unha festa, insistimos, na que se invita a todos os socios de xeito gratuito, e aqueles que non sexan socios terán que abonar 20 euros, haberá carpa, hinchables e música a cargo de DJ Roquiño, DJ Sebas e Lucía Nieto. DJ Roquiño, DJ Sebas e Lucía Nieto estarán na festa do Queixas deste sábado, día 7. E tamén, esta fin de semana, temos 2 festas parroquiais. En Encrobas, este fin de semana son as festas de Santa Lucía e da Peregrina. Festas de Encrobas o venres, o sábado e domingo. O venres que ven, día 6, xa hai unha gran verbena con zona cero. Logo o sábado, tamén en Pontoso, sábado día 7, este sábado que ven, hai misa solemne a unha na honra virxen da Peregrina. Na sesión Bermú estará o grupo de Vicio e tamén amenizará a verbena de Vicio. E o domingo que ven, día 8, hai misa a unha, a honra a Santa Lucía, e haberá sesión Bermú con Deluxe. Isto en Encrobas, pero tamén esta fin de semana son as festas do Espírito Santo na Silva, con 4 días de festas que comenzan xa este venres, día 6 na Silva, no campo da Feira da Silva, comenzan este venres día 6 con unha gran verbena a cargo do grupo Unión e Fuerza e a Orquesta Olympus. O día seguinte, este próximo sábado, día 7, hai tamén unha gran verbena coa Orquesta Finisterre e Disco Móvil Impacto con DJ Bermúdez. E o domingo, este domingo que ven, día 8, hai pasarrúas coa charanga Os Atrevidos, logo misa grande e procesión na honra ao Espírito Santo, despois sesión Bermú e verbena coa Orquesta Fuego. En canto o luns, haberá, o luns que ven, día 9, misa a unha e tamén un gran xantar popular coa 4ª edición no campo da feira, deste gran xantar no campo da Feira da Silva, con sesión Bermú e de tarde a cargo do grupo Alborada. Isto na Silva. Pero tamén, xa máis adiante, unha semana despois, volve a haber máis eventos e actividades en Cerceda. Estará un festival de música rock, o Son do Campiño. Vai a ser o 14 de xuño en Cerceda, na avenida do Mesón, donde van a estar Peter Selleck, estará Gen de Beat, estará Reverendo Can, Doctor Garimba, Mr. Camándula, Os Caudillos, 12 Laberinto, estará Broa, Ruxe e pechará Cénzar. Todo un festival, o Son do Campiño, de música rock e demais, será este 14, sábado 14 de xuño. E tamén xa se presentaron as festas do San Antonio en Cerceda. Serán 3 días de festas. O venres 13, sábado 14 e domingo 15 de xuño. O venres 13 hai dianas e alboradas, misa solene, na honra ao San Antonio, sesión Bermú con disco móvil, e a noite estará o grupo Tania Beiras con disco móvil Chocolate con DJ Ferré. O sábado 14, no campo da Feira de Cerceda, sesión Bermú, e pola noite o grupo Bomba e disco móvil Impacto co DJ Sonic. E o domingo, día 15, sesión Bermú co dúo Dilema. Tamén hai festas en Queixas. A seguinte fin de semana, o día 21 de xuño, festas en Queixas, na honra a Virxen do Carmen, onde haberá misa solene a unha, sesión Bermú co grupo H, e pola noite o grupo H e o dúo Dilema. Eso será
insistimos, as festas do Carmen en Queixas. A Comisión de Festas de Queixas tamén informan que o domingo que ven día 8 e domingo 15 de xuño abrirán o Bochinche de 11 da mañán a 1 para tomar algo e así tamén aqueles que queiran dar o seu donativo para as festas. Vamos con máis temas. Falamos de un corte de carril no Acevedo porque a empresa Espina e Delfín nos avisa de que dende hoxe ata o próximo mércores estará cortado un carril no polígono industrial do Acevedo, na vía principal, para a execución de unha arqueta na calzada, así que teñan precaución. E lenguámoslles que o Concello de Cerceda fai xa unha semana convocou de novo as axudas a natalidade, unhas axudas de fomento de natalidade e asentamento poboacional que ten como obxectivo establecer as bases reguladoras para o establecemento de unhas axudas económicas de un pago de 300 euros por fillo nacido ou por acollemento ou por adopción durante este ano, incluso o ano anterior, é dicir, iría dende o 1 de novembro do ano pasado ata o 30 de outubro deste ano. Aqueles que naceran nese tempo, ou por acollemento ou por adopción, terán un pago de 300 euros se así o solicita. Un pago de 300 euros que é compatible con calquera outra axuda e subvención de calquera outra administración pública. Teñen que solicitalo no rexistro, na planta baixa do Concello. En canto aos deportes, falámoslles de aínda competicións pendentes a disputar esta pasada fin de semana, donde tanto xuveniles como os cadetes quedaron eliminados en oitavos de final da Copa da Coruña. O equipo xuvenil perdía por 4-1 en Mera, Marino de Mera 4, Atlético Cercedense 1, a pesar de que o Atlético Cercedense se adiantaba xa no minuto 1 no marcador por medio de Daniel Bamonde, pero despois o Marino empataba, no descanso chegaban con empate a un tanto e na segunda mitade o equipo de Mera conseguía 3 tantos que sentenciaban a eliminatoria e así pasaba a seguinte ronda quedando o Atlético Cercedense xa eliminado. E o equipo cadete a piques estivo de clasificarse, empataba no encontro a 2 tantos contra o Imperator, Atlético Cercedense 2, Imperator 2, os tantos do Atlético Cercedense para Carlos e para Samuel que adiantaban o Cerceda no marcador, iba vencendo por 2-0, na segunda mitad o Imperator empataba o encontro e se iban a tanda de penaltis, unha tanda de penaltis na que hubo que lanzar algún penalti máis dos 5 preceptivos e ao final na tanda de penaltis caía derrotado o Atlético Cercedense cadete que quedaba eliminado. E no fútbol femenino, no fútbol 7, o Atlético Cercedense disputaba o seu encontro onte con unha nova victoria, Atlético Cercedense 3, Marino 2, no fútbol femenino cos tantos de Laura en 2 ocasións e de Ángela. Sumaban 3 puntos máis nesa loita no grupo no que se atopa na Copa. En canto ao tempo, mañán martes, Galicia vamos a perder a influencia anticiclónica pola chegada dunha fronte pouco activa por o noroeste peninsular. Mañán teremos un día de nubes de tipo medio e alto que non van a impedir o paso do sol. Haberá alternancia de nubes e claros. Co avance da xornada, os ceus iríanse cubrindo un pouco máis polo oeste, podendo haber algunha precipitación feble pola noite na franxa atlántica. As temperaturas mínimas van a sufrir un lixeiro descenso, mentras que as máximas non terán cambios significativos. Os ventos soprarán frouxos do suroeste moderados no litoral. Co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción en quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.